É desolador comprobar que unha vez máis, un mes máis, todo o que o Goberno ten que propoñerlle a este pleno vai ocupar hoxe entre 4 e 5 minutos das varias horas que imos estar aquí. Vamos a piques de chegar ao ecuador do ano e nin temos, nin debatemos neste pleno orzamentos para 2021, a ampliación dos convenios para entidades do terceiro sector 1000 veces demandados pola oposición e 1000 veces comprometidos para o Goberno que non se dan materializado e seguimos sen presco. Eu non sei, señora Rei, se vostede se achega a falar co comercio, parece que non, polo que publican os medios de comunicación, nin sequera naquelas rúas do centro nas que van facer obras con carácter inmediato. Se o fixese, comprobaría que o primeiro trimestre do ano foi terrible. E a resposta deste Goberno é traer a este pleno unha suspensión cautelar de licenzas. Mentiría se dixesen que non fan vostedes nada, porque se non fixesen nada non terían batido o récord de facturas irregulares o ano pasado. O problema é o que fan, como o fan, e con que criterios políticos escollen o que fan. Son vostedes un goberno con varias velocidades. Cando lles interesa, aquelas cousas que nas súas propias palabras contribúen a facer desta cidade unha cidade competitiva, meten a velocidade percebeiras. Para o que non lles preocupa, para aquilo que a súa falta de empatía non alcanza a considerar importante, teñen a velocidade presco. Hai outra velocidade aínda peor, que é a velocidade nostián. Pasa que esa técnicamente non se pode considerar velocidade, é o que popularmente coñecemos como punto morto.